todas e a todos máis unha vez a un novo vídeo. Hoxe vou gravar un vídeo, xa hai moitísimo tempo que non subo un vídeo aquí a YouTube porque non teño tempo realmente. Estive a traballar de substituto como profesor de portugués por primeira vez para crianzas de secundaria, bacharelato, en fin, daría para comentar moita cousa sobre o que se está a pasar coa educación e en que se está a converter, mas, en fin, non quero dedicar o vídeo a esta cuestión específica, mas a un comentario, non? Que li hoxe no Facebook, porque parece ser que mesmo transitando e pasando polo mesmo grupo varias persoas que non temos unha rivalidade nen problemas de ningún tipo, en fin, o que acontece é que sempre há pois comentarios máis ou menos desafortunados. Neste caso, asistimos a cuestións que obviamente atinxen o campo da lingua, mas obviamente a lingua ten unha explicación, a existencia das linguas, non é? Entón, hoxe quería, de alguma forma, facer pensar e facer pensar sobre a cuestión da lingua, porque a persoas e é un discurso que existe, que ainda utilizan hoxe, que é o de que hai que separar lingua de política. Esa idea é absolutamente falsa, xa desde unha perspectiva xa alongada, histórica. As linguas expándense por causa migratoria, e esta causa migratoria pode ser debida, por exemplo, pois imaginemos o caso de tribus nómades ou, como costuma acontecer tamén, conquistas territoriais pois e expansións, digamos, territoriais tamén. Moitas veces isto vai unha cousa acompañada coa outra. Entón, a existencia dos propios romances galaicos en que estaría o galego-portugués é debido a esa expansión e conquista dos romanos. Entón, que o latín chegase até aquí é, obviamente, por causas políticas, as conquistas dos territorios, a expansión dos territorios, é por causas políticas. Entón, a lingua, como vehículo dun país, ou non sei como caracterizalo especificamente, un país, un imperio, o que for, está absolutamente, digamos, ligada a ese plano político porque é unha forma digamos, unha lingua faz parte dunha cultura, faz parte dunha comunidade e, por tanto, expandir iso e, pois, que outros povos teñan de asimilar esa outra lingua, esa cultura, pois, estamos a ver como a política ten a ver, a política e a lingua están unidas. Sen ir, quero dicer, indo máis alén ainda, pois podemos tamén falar sobre que, obviamente, a existencia da lingua tamén ten a ver coa existencia dunha comunidade, porque sen unha comunidade non faz sentido existir unha lingua. Un individuo consigo mesmo pode pensar e pronto, xa un sabe o que quer.
non ten de comunicar para iso. El propio sabe o que quer e tenta conseguir o que quer. Mas cando há unha sociedade, cando há unhas regras, cando há unha serie de questóns que están interligadas e que teñen, pois, digamos, que crean lazos entre os individuos, e aí temos unha sociedade. E as linguas nacen como, pois iso, para axudar na comunicación social. E, pois, bon, en fin, non quero derivar moito máis neste asunto, mas a idea é que a política está sempre presente en cada momento, que é unha cuestión que apareceu aí nun grupo de Facebook que começaron a dar voltas aí. Eu axo que era algo bastante obvio que había iso, non? Mas outra persoa do grupo, de alguma forma, digamos que debía ser amiga desta primeira, e comezou a me colocar unha serie de questóns relativamente a un vídeo que publicou o amigo Víctor no seu canal, en que falábamos sobre o galego e o portugués. Non lembro exactamente, vamos ver, a separación do galego e o portugués, non é? E aí estaban as questóns e as preguntas. E que isto xa foi há un tempón, non lembro de cando é exactamente esta especie de entrevista, porque xa, como digo, há un tempo que está aí. Entón, interpeláranme por varias questóns aquí. E quería pouco falar nisto. Coloca aquí a questón o compañeiro e preguntaba sobre, falaba sobre algunhas destas cousas que analizamos durante o vídeo e o que é a lingua, porque a pregunta, a conversa é sobre lingua, sobre historia ou sobre historia e política, e eu coloquei é sobre historia da lingua e política é todo. Entón agora comeza a escrever un comentario aquí kilométrico que xa quase dá para unha tese de doutoramento, en que pois questiona algunhas das cousas que comentei e que polo que está a sinalar aquí que algunhas cousas erradas e deturpadas ideolóxicamente. Obviamente, erros acho que podemos ter todos, e sobre todo porque, como digo, son formado no campo lingüístico e fundamentalmente non son especialista en historia da lingua, mas ben estou especializándome en literatura, que non ten moito a ver, sinceramente, mas os mínimos coñecimentos acho que temos todos. E entón comenta aquí sobre a independencia con Anxo Barrota e tudo máis, e o apagamento de Galiza concertado coa historiografía española e Portugal. Home, sei que isto pode ferir de alguma forma, mas son questóns que son obvias. Cualquier persoa que for ollar nos documentos vai ver como premeditadamente, quer España quer Portugal, eliminan a Galiza dos mapas como se non existise, substituíndoa por un tal Reino de León. E outros mesmo o Reino de Asturias. En fin, há unha serie de tentativas para apagar a Galiza da historia. E, xa temos varios volumes, entre eles os de Barbosa, que as persoas que estaban no grupo, obviamente non teño dúbidas de que é que máis sabe de historia, mas xa non quer saber nada porque recebe ataques constantes, intúo, por certas persoas que non concordan coa súa perspectiva ou a súa interpretación da historia, porque ao final os historiadores o único que están a facer é interpretar a historia como
aconteceu a través de textos, etc, etc, etc. Que acontece? Que aquí, pois, as interpretacións varían moitas veces pois, por esa ideoloxía política da cual parece ser que só estamos afectados algúns e outros non. Entón, como eu xa dicía, a política está en todo lado e non existe ninguén que estexa situado nunha quer dizer, nunha neutralidade absoluta. Iso é ridículo. Mas, en fin, eu supoño que há persoas que axan que teñen, pois, iso, un estatus divino, prácticamente, que os sitúa nun lugar, pois iso, nun altar, en que só os deuses asisten e celebran. En fin, como dicía, pode ser que teña errado en algunha cousa das que asinalei, afirmei nese vídeo. Aquí, a lingua que falaban na Galicia e Portugal. Eu non me complico, eu non estou a pensar en datas, non estou a pensar en nada disso. Eu simplesmente penso no que é no que ten máis posibilidades de ter acontecido. Quer dizer, se un territorio se independiza do outro e as persoas que moraban todos nese territorio e utilizaban a mesma lingua non van falar dúas linguas diferentes porque se separen eses dous territorios. Esa lingua non pasa a ser dúas polo facto de políticamente se teren separado dúas partes da terra. E, ademais, hoxe ainda podemos pasar a raia con Portugal e falar con persoas de Portugal sen moita dificultade. Eu xa teño visitado moitos lugares de Portugal, aliás, xa teño estado no Brasil, como tedes visto xa en algún dos vídeos que teño subido no TikTok, ou tamén por aquí, no Facebook. En fin, nunca tive problema ningún de comunicación en ningún dos lugares. E até tive sorte no Brasil porque non acontece como algúns como algunhas persoas afirman que van por Portugal e dicen que vou para Portugal e os portugueses falan en castellano. Felizmente, no Brasil non acontece. Non acontece até un punto de un museo e só están as cousas en portugués ou, con sorte, en portugués e en inglés. Quer dizer, o castellano non é tan importante, embora sexa ensinado lá, non ten a importancia que pode ter en Portugal. En fin, non vou derivar máis por eses camiños. A idea que coloco é simples. Non por se dividir un lugar por ser separado por unha barreira política, a lingua deixa de funcionar da forma en que xa funcionaba. E co pasar do tempo e facer parte de comunidades, de sociedades diferentes, que vai causando mudanzas nesas formas habituais de fala. Por exemplo, pois no caso da Galiza pasa a estar na órbita, digamos, de un conxunto de países de fala castellana e parte da sociedade é substituída os nobres por nobres estranxeiros que falan castellano e as persoas socialmente, para eles, digamos, subir un degrao dentro desa sociedade, debían pasar por esa mudanza lingüística. Entón, abandonar a súa lingua nativa, original, o galego-portugués, e pasar a falar castellano. Conviver nunha sociedade que está a mudar e abandonar a lingua por a do invasor que está en condicións económicas, etc., etc., pois son superiores, ou a propia Igrexa, que ficamos coa Igrexa toda estranxeira, todos veñen de fora, non son galegos, non falan galego, entón do latín pasan por o castellano e o castellano é dentro do ámbito religioso que entra na Galiza. Entón, a Igrexa funcionou como un instrumento castellanizante na Galiza e temos tamén o efeito da nobreza que castellanizou tamén a nosa sociedade. É fácil ver algún texto, teño por aí
gramática, bom, compendio gramatical do Mirás, 1864, podemos ver como algunha conversa que escreve aí directamente, que está a ouvir, en que o padre na igrexa fala en castellano só e ele está falando en galego e o padre non comprende algunhas palabras en galego e acaba tendo de mudar as palabras para o castellano para o padre comprender. En fin, ese é un proceso de substitución lingüística que demoraría moitísimo para ser explicado e que, pois, con documentos e preparando, podería ser moito mellor. Mas eu son máis de improvisar e tentar explicar o básico e o posicionamento e o que eu comprendo, o que eu entendo, como é que deben ser as cousas ou como é que aconteceron as cousas. Obviamente, detrás disto sempre hai algúns coñecimentos de cousas que estou a ler. Tamén teñen un libro do Francisco Rodríguez que tamén fala de varias cousas, non o li personalmente, mas teño lido algún trexo, algún treito, como diríamos por aquí, do libro, e acho que ten algunhas partes interesantes e apreciacións que serían de utilidade para todos. Mesmo teño por aquí, se non lembro mal, do señor Carreira, do historiador, tamén algunha cousa, embora non aliñen cuestións lingüísticas con ele, parece ser que é unha persoa que de historia sabe bastante. En fin, sen moito máis demorar, non vou entrar en cuestións numéricas e en cuestións que, ao final, son especificidade e colocar os dados por cima do que realmente importa, que neste caso, como digo, é a questón da lingua. Unha lingua que é partillada por uns povos que aínda continúa a ser unha lingua que partillamos, embora mudada, e que un galego cuide a súa lingua fai que haxa un achegamento sempre á lingua dos irmáns portugueses e brasileiros, etc. Con isto que estou a dicer e explicar non é nada novo. Xa persoas como Castelao dicían que as linguas voaban por cima das fronteiras. Iso sería o primeiro exemplo ante esta primeira cuestión que falaba de, ainda que se dividan dos territorios, se teñen a mesma lingua, continúan a partillar esa lingua. E a lingua non para nese lugar en que colocan a barreira política, senón que a lingua vai alén. E noutro caso, o que acabo de mencionar agora, se non lembro mal, era o Rafael Dieste, non? Que dicía que cuanto máis se achegaba o galego portugués, máis galego era. Iso quer dicer que ele propio recoñecía as influencias do castellano, como este estaba a acabar co galego, e a volta á orixe, que é ese núcleo común con Portugal, é o que faz vigorar o galego pois sería unha forma de mantelo vivo, de salvalo deste pozo en que está a cair. En fin, vou colocar este vídeo por aquí. En fin, as miñas ideas continúan a ser as mesmas, pequenos detalles para min que están a sair por aí non teñen a menor importancia. As datas, pois se erro nalgúna data, para min non ten importancia. A idea fundamental é o isolamento que fica en que fica Galiza pasando a ser o satélite da coroa castellano-leonesa e separada tamén da parte galaico-portuguesa para sul, ficando isolado xa que aí a Galiza xa sen poder político, sen ninguna forma de avanzar nen de facer nada, pois fica, digamos, prácticamente como en termos un pouco, pois, non demasiado acertados para a época, non? Mas quase podemos dicer como unha colonia, porque funciona do seguinte modo, en que xa sen poder político o territorio serve para que o utilicen para conseguir materia prima e materia humana, quer dizer, persoas para batallas, etc. En fin,
Se as persoas deixasen de pronunciar e de crear debates totalmente estéreis, totalmente ridículos, que non serven absolutamente de nada, penso que habería cousas interesantes para facer. Sinceramente, eu non teño tempo, nen teño vontades de perder o tempo, porque teño máis cousas na miña vida que estar constantemente repetindo e tentando explicar relacións históricas que existen entre ambos os territorios, culturais, lingüísticas, etc. etc. Iso eu xo aplico nas aulas, a través de expresións que há en común nos dous lados, en como as variedades lingüísticas e cada unha das características específicas das nosas falas, como aparecen en ambos os lados, na Galiza e en Portugal. Para min iso xa é suficiente. Eu levo a práctica e a xente nova o que eles precisan saber e o que eles poden utilizar para a súa vida, para o seu futuro, que gosten do que é seu e que o conserven. Para min iso é suficiente. Depois, se há persoas que gostan de foros, como eles chaman, de amadores, pois tudo ben, fiquen nos seus foros de amadores, discutindo coas mesmas persoas de sempre e debatendo sobre as mesmas cousas de sempre. Eu estou noutra fase. A miña fase é eu levar as novas xeracións o que eu acho que é interesante para eles. E sempre dun punto de vista crítico. Eu non teño verdade absoluta, eu coloco sempre as cuestións e son eles que buscan máis información se tiveren interese e son os que deciden o que achan que pois, pode ser certo ou pode non serlo ou o que for. Eles teñen a súa opinión, forman a súa opinión e eu só son máis unha pedra nese camiño. Mas para min é suficiente, porque aínda que eu tiver un impacto nun deses ou dous, cualquier cousa que eu conseguir aí, xa conseguí moito máis do que anos con debates inúteis nas redes sociais. Debates de taberna, debates de amadores ou de especialistas entre amadores. Non me importa. En fin, é un desabafo. Como digo, eu non guardo rencor para ninguén e non me importo moito con estas cousas, mas como há tanto que non subí un vídeo, aproveito e subo un vídeo colocando as miñas ideas aí. Se as persoas quiseren utilizar a súa enerxía para cousas positivas e interesantes, pois, forza. Se quiseren continuar con debates estéreis, forza tamén. Mas non me mencionen a mí porque non teño interese. Non teño interese en entrar a debater nada, porque para min nen ten utilidade, nen para ninguén no futuro ten utilidade. Ninguén vai facer arqueoloxía de redes sociais e ver o que falaban as persoas da situación da lingua dentro de 100 ou 200 anos. En fin, espero que estexan todos ben. Os tempos están fríos por aquí, está a xover bastante, nunca vi tanta xuva e nunca vi tanta agua en Compostela. Iso que vin xover moito en Compostela, mas este ano está a ser abundante, máis abundante do habitual. En fin, un grande abrazo para todos e para todas. Vémonos no próximo vídeo e desculpen de novo a demora, mas a vida impón as súas velocidades.